1:28, seguimos en Más de Uno Ourense, en Onda Cero, saudando agora a vocero socialista na Deputación e recén elexido secretario provincial desta organización, Álvaro Vila. Bos días. Hola, bo día, Paco. En primeiro lugar, parabéns pola elección. Bueno, graciñas, é un traballo que se nos ven, importante dentro do partido, e que, o único, como dicía no discurso do Congreso, responder a esta confianza que os compañeros tuveron en min, é estar á altura das circunstancias e á altura do traballo que nos esperan, sobre todo de cara ao objetivo primordial e principal que temos, que son as vindeiras eleccións municipales dentro de 2 anos. O traballo é moi importante o que temos que facer, pero estou seguro que, que a nova executiva que vamos a estar á altura deste traballo encomendado polos compañeiros os resultados se son os acaídos. Había 2 candidaturas en que chegaron a avanzarse ata 3. Implica isto algún síntoma de división no Partido Socialista Ourensán? No, todo o contrario, Vamos a ver, o Partido Socialista, como ben sabes, se dotou de fai moitos tempo de primarias para a selección de cargos tanto electos como de tanto orgánicos como políticos. Son divergencias que hai a veces distintas opinións, distintas formas de ver a estrutura do partido, de ver o funcionamento do partido, pero o único que fai é enriquecernos no diálogo, nas conversas e na participación dos militantes. O outro día no Congreso había muchísima participación de militantes, creo que foi unha reunión moi satisfactoria, e recordar tamén que a executiva saliente tuvo un respaldo dun 95% prácticamente, que é un respaldo total e absoluto a este novo órgano de traballo, esta nova executiva. Ofreceu vostede a candidatura de Patricia Domínguez algún tipo de integración na executiva? Non só se ofreceu, sino que se fixo. É dicir, nós tuvemos un diálogo permanente entre Patricia e eu, con propostas que se fixo por parte dela, onde se recolleron prácticamente un 95-96% das propostas que fixo Patricia, se recolleron a través do diálogo, a través de diversas conversas, e neste caso, o máis claro exemplo é que na executiva provincial está a que foi, digamos, representante da súa candidatura. Entonces, integración total, e agora só nos queda traballar e mirar para adiante. Co seu antecesor no cargo, o actual senador Rafael Bellarino, cal é a relación agora? A relación é fluida. Estes días, despois do Congreso, tuvemos unhas conversas, sobre todo que despois non sei se falaremos, sobre a problemática do tren do AVE, das paradas na Gudiña e demais. Sí, pois estamos falando da estrategia de como coordinar o mesmo, e aí a relación é totalmente fluida con Rafa, sí. Vamos a ver, estuvemos 8 anos traballando xuntos na mesma executiva, codo con codo, recorrendo toda a provincia, non pode ser de outra maneira que a relación siga sendo fluida. E que agardado o proceso no seno da agrupación socialista na capital, que é a máis numerosa da provincia e que actualmente encabeza Natalia González? Sí, creo que, se non me equivoco, é este domingo cando fan a asamblea para renovar os órganos da executiva local. Que eu tiña entendido con total normalidade tamén, con a mesma filosofía que fixemos na executiva provincial, é dicir, de intentar recoller todas as sensibilidades do partido, que todo o mundo entenda que isto é un proxecto común de todo o partido, máis alá de que haiga distintas persoas, distintas sensibilidades ou distintas opinións. Pero unha vez feito eso, unha vez feito unha executiva, elegidos órganos, neste caso locais da cidade de Ourense, o día seguinte só queda unha, traballar conjuntamente e nada máis. E isto temos que tener todos, e despois outra cosa tamén moi clara, que é a relación fluida institucional entre as distintas estruturas do partido, é dicir, a local, a provincial, a Executiva Nacional Galega, un pouco máis lexos, pero tamén a estatal. Este é un proxecto común que é o Partido Socialista,
e solo destes procesos solo hai un vencedor claro que ten que ser o Partido Socialista. É que non hai outra. Falemos agora da Deputación porque levan vostedes a pleno varias iniciativas. Unha das máis chamativas é propoñer que sexa recuperado o Comité Ético, un órgano desaparecido hai unha década cando o entón presidente da institución, Manuel Baltar, foi acusado de acoso sexual. Que persiguen con esta iniciativa? Bueno, perseguimos a normalidade. Aquí momento, como ben dices, había 5 membros, 4 ou 5 membros dimitiron porque non se encontraban libres naquele momento para tomar decisións para facer o debate que requería a situación. E o que perseguimos é que, que se reabra, que se volva a reformular e que se volva a dotar ese órgano dos membros oportunos. É dicir, 5 personas que, dentro da súa libertad, asenos á institución provincial, pois sean os garantes das prácticas éticas tanto para o personal da Diputación como tamén para os ciudadanos. E creo que algo moi lógico é que, 10 anos despois, a que non sexamos capaces de retomar e volver a reconstruir ese órgano, pois nos parece, digamos, unha evidencia de que non se, ainda quedan actitudes un poquinho do pasado. Entonces, o que levamos é a iniciativa en positivo, como levamos desde fai 2 anos e algo que levamos nesta portavocía, donde en consenso con distintos grupos sexamos capaces de volver a nombrar a un comité ético que sea representativo, que vele pola transparencia da función da Diputación. E que posición manteñen os socialistas en relación coa eliminación das paradas do AVE na estación da Gudiña, algo que parece ter a súa orixe en presións do alcalde socialista vigués Abel Caballero para curtar tempos de enlace? A nosa posición é moi clara. Nós estudamos outro día, o grupo provincial, estudamos outro día co alcalde da Gudiña, con Néstor, e tamén cos diversos compañeros da comarca. É dicir, non estamos dispostos a que se supriman esas paradas de primeira hora da mañá e as paradas de última hora da tarde de regreso a Ourense, neste caso con parada da Gudiña. Creemos que é compatible, é dicir, non podemos entender no momento dado que as provincias atlánticas queiran algún tren directo sin paradas, pero é compatible. Tú non podes retirar unhas frecuencias con paradas na Gudiña e paradas en Poder Sanabria para, facer o tren directo de Vigo e de Coruña hacia Madrid. Creo que é totalmente compatible, así lo trasladamos, é dicir, ayer, tanto Néstor como Eva, a alcaldesa Vilar de Boz, como os diputados e senador, neste caso, que temos en Madrid, estuveron reunidos tanto co director ou co presidente de Renfe, como tamén con persoal do Ministerio, donde trasladamos estas inquedanzas. Nos totalmente estamos en contra de que suprimen esas paradas, así o vamos a reivindicar, e así estamos facendo con actividade política e reivindicativa totalmente. E por eso vamos a apoiar tamén esta moción conxunta que se leva os diversos grupos políticos na Diputación de Ourense mañá. Por último, chegan os exames en Bisbarras como Valdeorras, os concellos terán que asumir gastos derivados das probas da ABAU. Que propoñen os socialistas na Deputación ao respecto? O único que propoñemos é que Valdeorras teña o mesmo trato co resto de Galicia. Si as pruebas da PAU, que se chama agora, en Ourense son gratuitas po Concello, en outras partes de Galicia exactamente gratuitas, porque ten que a Rúa, neste caso que son no Instituto da Rúa onde se fan as pruebas, porque teñen que ter unha carga tan importante económica para realizar esas probas da PAU. Cando ademais, claro, é que estamos falando de que os veciños e veciñas desa comarca toda, porque falamos da comarca toda Valdeorras, incluso de Quiroga, van eses exámenes, e teña que o Concello de Rúa, que o ano pasado estaba pagando 11.000 euros e este ano lle suben a 21.000 euros para simple e llanamente realizar esas probas. Creemos que é un trato discriminatorio que a Xunta de Galicia ten que rachar, ten que evitar e ten que corregir. Álvaro Vila, voceiro socialista na Deputación, secretario provincial dos socialistas ourensáns, gracias por atender en directo a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias a vos. Hasta logo. 1:37 minutos, entramos xa na recta final coas novas o máis alentable do corrido en Ourense.